No outono do ano 2021, as rapazas e rapaces do CEIP de Marcón participaron nas actividades do programa Nin sapos nin princesas 2, organizado pola AMPA do Centro e subvencionado pola Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia. A compañía Migallas Teatro realizou 2 sesións da peza Elas pintan moito para o alumnado de infantil e 2 obradoiros de expresión plástica e dramática para o alumnado de primaria baseados neste mesmo espectáculo. Neles, a través das artistas Xulia Minguillón, Sonia Deloné, Yayoi Kusama e Frida Kahlo, abordouse a cuestión da igualdade entre homes e mulleres en todos os ámbitos da vida, desde o máis cotián ata o da creación artística. Cada obradoiro constou de 5 sesións que se desenvolveron na Casa Cultural de Marcón. Ao comezo de cada sesión, fomos coñecendo a vida das artistas e as dificultades que tiveron que superar simplemente por ser mulleres para ser independentes e facer realidade os seus soños. Así pois, mentres desenvolvíamos a nosa creatividade mediante diversas técnicas de expresión plástica, reflexionamos sobre o machismo da sociedade doutros tempos e aprendemos a identificalo e a criticar a súa vixencia na sociedade actual. Mediante a creación dunha paisaxe e dun cartel de cego, contamos a historia de Xulia Minguillón e con ela aprendemos que nas parellas os 2 membros teñen os mesmos dereitos e que as decisións hai que tomalas xuntos, sen imposicións dunha persoa sobre a outra. Con Sonia Deloné deseñamos modelos de roupa mentres traballamos a igualdade de deberes entre homes e mulleres a hora de cuidar e atender as fillas e fillos e o dereito a conciliar a vida familiar coa laboral. Fixemos colaxes ao estilo de Yayoi Kusama mentre reflexionamos sobre a igualdade de oportunidades para homes e mulleres á hora de acadar o éxito e o recoñecemento na sociedade. Por último, con Frida Kahlo valoramos a importancia de ser unha mesma ou un mesmo sen facer caso dos prexuicios sociais machistas que limitan o noso desenvolvemento persoal. Mentres tratamos todas estas cuestións, pasámolo de maravilla debuxando e pintando, en tanto escoitábamos música. Mirade este vídeo grabado con son natural. E tamén xogamos ao teatro. Presentámoslle unhas amiguiñas a Tila, a cadela de Xulia Minguillón. E escenificamos o cadro a Escola de Doloriñas.
con Frida Kahlo xogamos a inventar unha obra de teatro. Con Sonia Delaunay ata fixemos un desfile creativo. E con Yayoi Kusama inventamos coreografías. Xa para ir rematando, cantamos a canción das 4 pintoras. E como premio a todo o traballo, levamos un conto. Quedounos ben claro que elas pintan moito, e nós tamén.